Esta é a historia de José María e Alan Lomax. Alan Lomax foi un estudoso da música tradicional nacido en Estados Unidos. Adicábase a percorrer lugares gravando as súas músicas. Entre xuño e decembro de 1952 pasou por España coa súa gravadora. En novembro dese ano chegou a Galicia. En Galicia pasou por Ourense, Ribadavia, Fisterra, Corcubión e outros moitos lugares. O 27 de novembro, mentres viaxaba cara a Luintra, parou en San Miguel do Campo. Nesa aldea coñeceu a José María Rodríguez e ao seu pai. Alan Lomax fíxolle unha foto a José María, outra ao seu pai e outra aos dous xuntos. Tamén realizou 3 gravacións de José María tocando o chifro de afiador. Así de ben tocaba o chifro. En 1955, Alan Lomax publica o disco sobre a música tradicional española. Nese disco inclúese unha das gravacións que lle fixera José María Rodríguez co seu chifro. Ese disco chega a mans de Miles Davis, un dos músicos máis importantes da historia de jazz. En 1960 publica o seu disco, Sketches of Spain. A Miles Davis debeulle gustar o toque de chifro de José María, xa que se inspirou nel para compoñer o tema de Pan Piper. Esperemos que teñades desfrutado do vídeo e que vos interesade esta historia. Agradecemos a vosa atención. Gracias e ata logo.